Segundo informaron fontes do propio goberno local, despois dunha primeira inspección nas instalacións, os desperfectos poderían ascender a uns 30.000 euros. Ademais da rotura de varios vidros da carpintería exterior, os destrozos afectaron o cadro eléctrico, no alumeado de emerxencia e noutros mecanismos como enchufes e interruptores. A situación obrigará ao Executivo a retrasar o inicio da última e definitiva fase de construción do inmoble, unha actuación xa adxudicada que estaba a piques de iniciarse por un importe duns 213.000 euros. O Concello deberá agora habilitar unha partida económica para arranxar todos estes desperfectos. Desgraciadamente é algo que se repite máis dunha ocasión, esta vez pois con un perjuízo importante económico, pero tamén con un perjuízo importante no que é a execución final desa infraestructura. Recordo que é unha infraestructura que iría na súa terceira e definitiva fase, as dúas anteriores foi a través dun obradoiro de emprego e agora tiñamos contratado o final da obra. Ese final de obra non se pode levar a cabo, posto que o que quedaba eran determinados remates que agora non son posibles hasta que non, teñamos todos os desperfectos que se fixeron pois solucionados, entre eles pois non só os danos na infraestructura de cristales de aluminio, sino sobre todo tamén na parte eléctrica. O Concello xa denunciou este lamentable suceso na Policía Nacional, co fin de dar co paradoiro do posible ou posibles autores.